primeira pregunta, digamos, o calendario que tes de incorporación ao teu novo cometido e como afrontas? Bueno, o calendario pasa inexorablemente pola expedición da credencial de deputado provincial que recibín hoxe e, consecuentemente, con esa circunstancia, hoxe vou presentar a renuncia ao Parlamento de Galicia. Son dúas situacións incompatibles, aínda que poidera seguir desenvolvendo as funcións de deputado autonómico ata a data da toma de posesión, prefiro xa facelo dende hoxe. E estou á espera de que na Deputación Provincial de Ourense se convoque o pleno correspondente, que en teoría, en aplicación da normativa, non deberá ser máis aló do día 8 de febreiro, mércores, e unha vez que se convoque, asistir e tomar posesión como deputado provincial, e despois no punto de elección de presidente presentar a miña candidatura e agardar reunir a maioría absoluta requerida en primeira votación e a simple en segunda para obter esa responsabilidade. Como se vai cubrir aquí a vacante? Bueno, pois por os procedementos oportunos. Hoxe se abre tamén ese procedemento unha vez presentada a miña renuncia, cousa que certificarei físicamente diante dunha reunión da mesa do Parlamento, pois se porán en marcha a tramitación dos procedementos que correspondan coa expedición da credencial de deputado autonómico aos que me siguen na candidatura autonómica de marzo de 2009. Outro día dicía Puigfraga que as cuotas territoriais xa non iban a valer aquí no Parlamento, nin en teoría na Xunta. Cree que ese posto debería ocupar un ourensán? Bueno, eu creo que o debe ocupar unha muller ou un home, un deputado do Grupo Parlamentario Popular de Galicia. Estou absolutamente de acordo en que non deben existir esas cotas territoriais e que se debe elixir aquel que o grupo neste momento considera máis axeitada para desenvolver esas funcións no que resta da legislatura. Crees que pode ser unha muller? Home, pode ser, non descarto nada. Non, como incidías no tema da muller, por iso... Eu non vou a ter opinión porque non vou a formar parte do grupo parlamentario, pero evidentemente calquera delas que creo que son maioría, pois poden dignísimamente facelo bastante mellor do que pode facer un home como fun eu durante estes anos. Tendo en conta que hubo moita renovación nesta Cámara e que vostede, todo o mundo decía que facía moi ben cando non estaba presidenta, un deputado experto como Miguel Santalices aquí está soando con forza. Que lle parece a vostede? Bueno, sobre Miguel Santalices todo aquilo que vos poda dicir é bo, o sea que non constitúe ninguna sorpresa o que poda dicir. Sei que xa desempeñou un posto de vicepresidente da Mesa do Parlamento no pasado e sei que sería un excelente candidato como os outros 36 membros do Grupo Popular, 35, porque xa hai unha presidenta e o presidente da Xunta de Galicia non vai ser elixido presidente do Parlamento e que fará o que sexa ou a que sexa con absoluta solvencia. En política foi vostede dando pasos pouco a pouco. Primeiro, bueno, non vamos a lembrarlo absolutamente todo, pero quizás sea este o momento máis difícil, máis importante, un desafío grande sustituir a Baltar por Baltar. No, bueno, eu non vou a sustituir a ninguén, eu vou a presidir a Deputación de Ourense. Entón, cando mentalmente teño eso clarísimo, pois calquera outra cousa que se poda dicir, pois a min non me repercute directamente nin no meu estado de ánimo nin nas miñas decisións que teña que tomar no futuro. Eu fai anos, cando entrei en política, o fun facéndome cargo dunha delegación provincial da Xunta, dunha consellería sumamente importante para Ourense, cal era a daquela denominada de Agricultura, Gandería, Política Agroalimentaria. Despois acudí a unhas eleccións autonómicas. Esta é a miña terceira legislatura. Sei o que estar no Parlamento apoiando un goberno do PP cun presidente como Manuel Fraga, o que é estar nun Parlamento apoiando un goberno do PP con Alberto Núñez Feijóo, e sei o que estar tamén na oposición. Paralelamente tamén tiven vida na administración local formando parte